Núñez Feijóo no seu propio despacho, e ao pouco tempo, nunha conferencia que había dado Ana Pastor en Santiago, habíamos estado falando con ela bastante tempo e con o propio presidente tamén, despois desta conferencia que deu, non recordo ahora, non Reixes Católicos, pero o Fórum Europa, me parece que era, non? Despois, sin Julio, que non pudo acudir, Lizardo Amador e eu habíamos feito unha visita ao Ministerio e ali habíamos estado falando realmente na filintre, sobre todo, onde incidíamos era na A56, non? A 56, que era unha infraestructura que, según os redactores do Plan Galicia, tiña que estar feita na fronteira dos, entre o 2008 e o 2009, sería a finales do 2008, primeiros do 2009, e, bueno, o que está claro é que a estas alturas, no 2018, xa con 10 anos de retraso, estamos traballando, estáse traballando nun tramo que entre San Martín no Concello de Vilamarín e a Barrera no Concello de Carballedo, de 8,8, máis ou menos, non? E o que está claro é que nos outros tramos, no que incide na provincia de Lugo, pois non se está a traballar na administración de expropiacións. Eu sei que, por parte de os que están aquí representando a provincia de Orense, incluso son mayoritarios, non? Teñen outras reivindicacións que despois o Vidal, por exemplo, o alcalde de Coles ou o Amador, para vertebrar esta autovía hacia Orense, lógicamente, non? E de esta reunión, noutra que tuvemos fai poucos días,